Pois ben, hoxe aprobamos o plan de educación semipresencial. Para que? Para afrontar con máximas garantías esa educación semipresencial, que tamén é unha innovación no sistema educativo español, en consecuencia galego, e estar preparados para calquera situación que obrigue a suspender a educación presencial. Estamos falando de supostos de cuarentenas, no caso de contactos estreitos ou no suposto de aillamentos no caso de positivos. Por tanto, a educación semipresencial tamén está prevista para que no caso dun aula dous, tres alumnos aparezcan infectados, automáticamente hai que desalosar a aula, os contactos eh, estreitos teñen que entrar en cuarentena, por tanto, non poden ir a clase, e os aillados, que son os positivos, lógicamente tampouco poden ir á clase. Por tanto, esta educación presencial está prevista só para bacharelato e formación profesional, no caso de que sexa necesaria, ou para o resto dos sistemas educativos no caso de cuarentena ou illamento. Con este cánones se diseña a educación semipresencial que ten catro eixos: alumnado, profesorado, centros e familias. No caso do alumnado, estamos mercando, e hai un enorme colapso no mercado, por lo menos en Europa, estamos mercando ordenadores, todos están mercando ordenadores. Nos vamos a chegar a 55.000 ordenadores para prestar os alumnos con máis necesidades económicas.